Vale, vamos a cargar a partida manual do último día. Bueno, creo que ya acabo de dar a que era, pero xa non sei. Vale, pois o último día quedara aquí despois de xa aterrizar, digamos, entre comillas, en Shen. Vamos a ver que nos depara ahora a travesía por este planeta. Ahora vou ter que usar o salto especial este. Creo que era espacio no aire. Aquí non sei se xa terei un... Vale, isto devólveme para atrás. Pero se acabo de vir de aquí. Non tiña que saltar para aí, entón. Empezo mal, De feito, daqui é de onde veño. Pues ahora mismo acabo de quedar pillado. Entonces entiendo que... De aquí é de onde salín o último día. Pois ahora empezo xa con dudas por onde teño que avanzar. Como a sempre, polo feito de haber estado unha semana sen darlle ao xogo. Vale. O portal que activei o outro día lévame aquí. E eu pensei que isto era unha zona nova que me levaría... Vale, espera, esta palanca... Vale. Isto non o activara. Igual aquí a clave está en que isto ahora... Ajá. Vale, isto ahora lévame aquí. Entendo que isto si é novo. Vale. Non sei que me vou a tomar por aquí. Vale. Vale, isto é bo porque quere dicir que unha pantalla carga suele indicar que vou por bo camiño. Vale, aquí ahora hai unha plataforma destas. Bueno, chamanlle plataforma de salto porque no, por exemplo no Borderlands chamanlle así. Vale, chego no capítulo Shen. Alerta de zombie. Hai que ter en conta que estos zombies que teñen un humanoide dominado con un traxe, en teoría teñen máis resistencia que un zombie normal. En teoría. Aquí hai como unha corda. Vale, xa deme poñerme ben porque ahora mismo non estou cómodo. Vale.
Vale, aí hai un cadáver. Creo que aquí vai a haber canollos destos. O problema son se son dos explosivos, como vimos no último stream. Vale, estou vendo que hai unha serie de raíces desas que temos que como de activar para que cambien a azul e nos abran novos camiños. Ui, aquí hai minas. Non me gusta, non me gusta, non me gusta. Power level is 100%. Bueno, debíame imaginar que... Level is 100%. Vale. Sabía que estas cousas explotaban e que había un risco que ao explotar isto me explotasen estos, pero non pensei que chegase a ser letal. Pero claro, esta é a típica sección que xa vimos neste xogo. Hai unha serie de puzzles ou mecánicas que unha vez que as poñen unha vez suelen volvelas a poñer máis adiante. Vimos xa nunha zona que estaba chea de trampas, que non podíamos activar as trampas para evitar morrer, porque senón desencadeaba unha explosión masiva. E aquí vemos outra vez unha desas zonas. O sea, basicamente aquí pensei que activaba a mina. Hostia, é que se activou. Power level is 100%. Vale, aquí hai un problema, porque eu creo que o que activou a mina dará adiante. Mira, se dese... Vale, sí. Efectivamente. O que activou a mina alá adiante creo que foi un enemigo, Level is 100%. Creo que foi un enemigo, O que activou unha mina ali adiante. É que claro, o problema é que se hai un cangrexo que activa unha das minas, eso escapa ao meu control. Porque eu xuraría que non activei nada. Vou agardar aquí un momento. Se volve a pasar é porque hai algo máis. Pois non sei por que explotou antes. Será porque estas plantas se moven e de alguna forma activaron as putos láseres? Ui, pensei que alerta de cangrexo. Claro, hai cangrexos. Estou por asegurar que un dos cangrexos foi o que activou as minas. E claro, eso sálese do meu control, porque se aparecen antes de tempo ou activan unha mina porque sí, non teño culpa ningunha. Entendo que foi unha situación específica do xogo que non se suele dar, pero neste caso sí que se dou. Dame rabia que me dé munición da ballesta e teña a ballesta ao máximo. Como vedes aquí está todo cheo de cousas que explotan, tío. Pois vou seguir agachado, porque estos son canollos que están vivos, E se lles disparo, estos que eran unha onda expansiva que vai detonar todo. O sea que ao final teño ganas de probar unha cousa. Vou guardar aquí. Esperade.
Estásme dicindo que a explosión non mata os... De alguma maneira antes despertaron e non morreron, tío. E si revento ahora esto de aquí... No, non activou todo para atrás. Vale, é como que aínda que a explosión non che alcance, o xogo está programado para que se desesata o caos, morras. É como que dá igual onde estés, aínda que estés super lexos, é como que o xogo está programado para que en plan, eso non podes explotar. Se explota, morres. É a tomar polo cu. Eso pareceme unha cagadiña, pero bueno. Supoño que se está programado así tampouco hai moito que facer. Vale, alerta de canollos. Grito de lapa. Creo que es eliminación de cangrejo. Vale. Bueno, aquí hai unha activación destas, pero non podo. Teño a vida a tope. Prefiero asegurar. Este plataforma de salto non sei se me devolve aquí arriba. Ademais podo sufrir daño de caída, entendo. Esta zona creo que é un pouco laberíntica. Alerta de zombie, bullskid. Mira, os bullskid atacan aos zombies. Vale, creo que o matei, pero non me quedou claro. Pode ser que sean dos que teñen traxe. Resistan mellor os ataques do... Vale, unha plataforma de salto. Creo que vou usar a ballesta aquí. Non me fixeron moito daño. Igual os poden matar de outra maneira, pero bueno. Boas, pojoles. Hostia, que aquí hai moito... Buah. Será visto. Non vou contar o chiste ahora, sinto. Non o matei? No.
Recargamos. Ti chegaste a xogar ao Half-Life no seu día, a campaña? Gabi? Detectada sustancia química peligrosa. Vale. Hostia, que non quería usar eso. Va, gastei un pepo, tío. Bueno, nada. Por eso non me gusta ter todo no botón secundario este do rato. Pero bueno, da igual. So gastei. Bueno, eu creo que... Bueno, voulle dar un tempo. E despois confirmo vos o que iba a estar a punto de decir. Vamos a ver. Vale, por aquí entón non podo avanzar, creo. Para que hai unha plataforma de salto para levarme aquí, o único que sea co salto largo. Vale. Igual é co salto largo, teño que facer... No! Vou morrer. Hostia, non recibín dano. Que lol. Vale. O que pasa é que agora perdínme. Vale, teño que subir por aquí. Vale, ahora vou por aquí. Vale, salto. Vale. Ahora volvo de antes. Creo que teño que ir. Volvín a caer mal. Ahora sí que a caguei. Ahora sí que a caguei. Boas, Fanum. Vale. Volveuseme a recargar esto. Sí, la verdad es que sí. Antes gasté esto sin querer, ahora os dei un uso. Estáme jodendo, Morreu, non? Vale, sí. Si, é que nesta parte de... Bueno, xa é o que eu comentaba antes. Hai unha serie de mecánicas ou puzzles que usan neste xogo, e unha vez que os usan unha vez suele ser reutilizado noutras partes. Que é do que cometen erros algúns xogos, que ás veces usan algún tipo de mecánica para que avances nun punto e despois non volven a usar eso nunca máis. Que a ver, depende se a mecánica é... Hai veces que hai mecánicas que dan noxo e prefieres que non haxa que volvelas a usar, non? Pero o que digo é isto ahora, que tes o do salto largo, pois sí que lle van dar. É que eu creo que aquí non chego. Vou probar. Non, efectivamente. Nada, volta a empezar. Sí, a ver, eu referíame agora a outra cousa, pero sí. Unha madre que o pareu. Non sei se o matei. Non. Matei? Non. Estou facendo parvo ora. Estou facendo parvo ora. Que non quero gastar munición das armas boas.
O que comentaba antes é que aquí houve outra parte na que tiñas que avanzar sin activar unhas minas. Que ti non sei se estabas, que había unha parte do xogo nunha zona militar. Non sei se lle estou dando. Bueno, creo que o matei. A ver se non caio desta. Igual non teño que saltar aquí. Empeñome en saltar aquí. Bueno, creo que teño que ir así. Casi caio outra vez. Porque saltei, fixen o primeiro saltico mal. Por suerte puden facelo largo ben. Vale. O de activar as minas estas que comentaba, volverono a empregar agora nunha parte que volvín a usar aquí. Vale, creo que aí se abre un novo camiño. Vale, vou por aquí. Vale. Bola me case unhas plataformas que che leven dun chimpo a donde tes que seguir. E bueno, non o digo por mal, senón polo feito de que xa pasou un montón de veces. O que iba a dicir antes, cando entrou o Gabi, soltou un mensaje de boas, soltou un rollo de contar un chiste, que non sei se se ve no chat, e preguntei, fixenlle unha pregunta. Pregunteille se xogaba o Half-Life, se xogou o Half-Life 1 no seu día. Non sei se sigue aí, pero bueno, o tema é que el suele entrar, saludar e darlle ao de canxear conta un chiste ou calquer cousa que teño posto aí. El canxea unha ou dúas cousas incluso e despois fai isto. Ou a mellor deixame de fondo, tamén pode ser. Pero é que é como a súa práctica habitual. É como en plan, solta a cousa e marcho. O sea, en plan, fago a miña aparición, que eu agradezo que se pase a saudar, pero é contradictorio que me poña o de conta un chiste e despois marche. Porque é como en plan, conto o chiste pa... Neste caso, podo contalo para quen quede aquí, non? Pero se non hai nadie máis... Vale, se me tiro de aquí abaixo... Ah, vale, sigues aí. Que che fixen unha pregunta e non contestastes, entonces... Claro, claro. É que me chamaron. Vale, vale. Entonces, vouche perdonar desta vez. Vouche perdonar desta vez. Hostia, no. Vale. Vale, aquí leva un novo sitio. Nah, non pasou nada. Comentaba que ti xa non é a primeira vez que soltas o saúdo e logo te piras. Non o digo a malas, pero simplemente xa non é a primeira vez que o faz. Pregunteiche se xogaras ao Half-Life 1, se pasara a campaña do Half-Life 1 no seu día. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Ui, non sei cantos destos hai. Estos reventan pasado uns segundos, Vale, creo que xa non hai máis. Vale, vale, no, era solo por saber, porque ti no seu día, o sea, na época que saleu este xogo, sí que usabas o ordenador. Ou al menos tes xogado a Mítico Lemmings. Ou al menos eu ese recordo teño. Entonces, como este xogo era, digamos, dos digamos poucos que había exclusivos de PC, porque despois había outros xogos que podía xogar en consolas ou de outra forma.
Pero creo que o Half-Life, bueno, non sei en consola se despois o puxeron, pero este en principio era mítico de xogar en PC. Vale. Que creo que era dos poucos que na época se podía xogar en Linux. Vale, aquí hai lapas destas. Que están postas a mala fe. Mira, hostia, un cangrexo. Canollos. Pero sabes o que é Linux ou non che soa que o xogo salira en Linux? É que eu creo que sí, que era compatible con Linux, A mellor equivócome, pero eu teño entendido que este xogo en Linux funcionaba, que se podía instalar. O sea, eu creo que se podía xogar en Linux. Que igual é a típica cousa que se me meteu a min sempre na cabeza e non é así. O típico que me dixo alguén no seu día e eu mo creí. Está infectado de cangrexos este. Falo do original, non do Black Mesa, non deste. Falo do original. Nin falo do Half-Life Source, porque despois sale unha versión que lle chaman Half-Life Source, que creo que o motor do Half-Life 2 ou algo así. Hostia, pois extrañame moito que salira tan tarde. Diría que mirar. A ver, esperade. Pois igual foi unha cousa que me colaron no seu día e foi algo que me creín sempre. A ver, eu non de Linux vin a primeira vez que empecé que lidiei algo con Linux, non sei se foi nunha das primeiras LAN parties as que fun, en plan 2000, quizás falo entre 2006, 2008, 2009, creo que foi un pouco antes, 2006, 2007 quizás. Non sei se foi na primeira XGN. Que fora, creo que foi no 2007. Tuvera un CD destos arrancable, un botable, ou como lle queras chamar, un CD destos que podías probalo Linux sin ter que instalalo. Obviamente servía tamén para instalalo, pero... E antes de eso, a verdad que de Linux solo sabía o nome. E aínda así, daquela tampouco chegara a probar demasiado. Hasta que fixen o ciclo de ASIR, de Administración de Sistemas en Rede, non probei Linux a fondo, non usei a fondo como tal. Eu lembro que no seu día, cando xogara en Windows, me houvesen comentado un par de amigos que era dos únicos xogos que se podían xogar en Linux. Dicíame, este xogo podíase usar en Linux, tal. Non sei se é que tiñas que facer algunha trangallada ou simplemente foi un bulo que da época que eu cheguei a escoitar e non lle dei... Non busquei, non contrastei a información, vamos. Non falo de emulado, eu creo que iba de forma nativa, Pero vamos, ao mellor é o que te estou comentando, que ao mellor é a típica comentario que escoitei sen fundamento
Madre, ainda había unha viva, Ou bueno, quen di unha, di dúas. Tres. Ou catro. É que esta zona, mira que favorece, xa o dixen, que como favorece isto, tío. As lapas, tío. Aquí están, claro, as súas anchas porque están como no seu fogar. Hostia, pues de todas formas sorpréndeme que si aínda por encima non é verdade o que eu sempre creín, que aínda por encima hasta 2013. Hostia, que se me buguea o personaje. Hasta 2013 non se poidera. Aquí nunca estive. Sí que era unha zona na que xa estivera. Porque este calamar toro non o vin antes. Nah, esta zona é nova, Darei saltado hasta ali? Pareceme moita distancia, pero neste xogo... O sea, co tema do salto largo... Vale, espera, vou probar a cargar eso. Eu a verdade que nunca... Cousa que é un fallo pola miña parte. Nunca contrastei información, Claro, aquí sí que menciono o de 2000, o que menciono este de 2013. Pero es que se me fai moi raro que aínda así tardase tanto en salir de forma nativa, tío. Eu sei que tamén Valve con Steam estuvo despois xa facendo na última década ou algo así. Estuvo facendo moitos avances co tema de sacar xogos compatibles con Linux, sobre todo polo tema de sacalos despois ca Steam Deck. E por eso que eu pensei que o Half-Life era un xogo que xa non era desta época de habelo feito compatible, que xa era anterior. E vale que non fora compatible no 98, pero pensei que na década dos 2000, pois que xa fora compatible. Vale que agora sí que obviamente sí. Bueno, vou deixar o tema xa. Estou dando moitas voltas. Vamos a ver se chego a esa zona. Para Dreamcast, vale. Bueno, non sei se saleu, bueno, PS2 ou estas creo, non sei se saeu, a verdade. Pero se saleu en Dreamcast tamén é curioso. Vale, chego sobrao. Vale, ali hai canollos dos explosivos. Que se me salan da vista non me gusta nada porque... ¡Hostia! Morrín de golpe. Pero que me matou. Eu sei que se saltou como unha trampa ou algo. Pero que me matou. Hola. Estes bichos tamén me joden, Non fan daño, pero... O sea, foi ese bicho de... Vale, xa sei o que me matou. Xa sei o que me matou. Hostia, pero eso hasta ahora non me mataba dun golpe. Normalmente quitábame bastante vida, pero non me mataba dun golpe. Hostia, matoume dun golpe, tú. É que claro, esa luz vermella que parpadea é o cadáver doutro que estivo antes e que me vai dar munición, pero...
Mal que os pareu. Vale. Vexo que aquí outra cousa non, pero cangrexos hai bastantes tamén. Pois xa medo me dá acercarme aí. Ves, ahora non me matou. 5%. Golpeoume, pero non me matou. Non sei se é que se está xusto debaixo se pode ensartar de maneira letal, como se ve ao principio cando se ve que ensarta a un calamar toro destos. Vale. Por onde teño que ir agora? Non teño ni idea. Vamos a ir por aquí. Estará por aquí o boss. Eu sei que hai un boss na seguinte zona que xa mencionei outro día. Isto non sei se é un elemento do mapa ou é unha criatura. Xunterren a ler. Hostia. Isto que é? Un canollo chetao. Ese canollo tiña outra cousa. Ui, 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 ui. Vamos a recargar. Isto non recarga o traxe. Non. Pensei que sí. Ai, non, eran azuis. Isto é unha torreta. Se pensei que estaba atascado. Aí hai lapas. Hostia, munición, Unha boa munición que me acaban de dar. Tío, as lapas aquí non se ven. Onde están? Onde estou dando, tío? Aquí. Aquí. Hostia, que ben se camuflan neste ambiente, tío. Teréme que tirar na auga. Non me fío. A ver. Vale, non é profundo. É que o de que se activa a torre Shen, non sei se é unha torre que vin antes. Aquí creo que me podo comer daño. Shen Torrent Alert. Pois no original non lembro que había varios tipos de canollos, Polo menos dos explosivos ao mellor sí, pero joder, que susto me deu esa sombra, tío. Estos son torretas. Que me da un mal rollo esta zona. Está me dando un mal rollo. Vale. A ver, eu xa o dixen varias veces. Eu do original hai partes que me lembro mellor que de outras.
E concretamente desta parte non me lembro, pero tamén pode ser que este remake haxa zonas nas que están bastante cambiadas e non son tan calcadas ao original. Me dá a min a sensación. Ui, casi me dá o puto bracico este. Alerta de cangrexo. E alerta de non sei cantas máis cousas. Hostia, que fixo. Hostia, explosivos. Oh my god. Oh my god. Vale, xa sei cal é a torre de Shen, joder. Esta cousa de aquí sí que as cheguei a ver antes. Ah, que che disparase un rayo a esta distancia. Lol. E que da outra vez non me chegaran a dar, porque as reventaba antes. Prefiro reventar as cousas por si me levo unha emboscada. Vale, esto creo que recargo trash. Vino cando xa saltei. Vale, recargamos o traxe. Hai forma de avanzar por aquí? Vale, por ese está un túnel. Aquí hai profundidade, polo tanto aquí pode haber un destos bichos acuáticos. Efectivamente. Non hai un, senón, o sea, non só hai un, senón que hai dous. Vale, marchou. Bueno, está aquí. Vale, non lle estou dando, tío. Non lle estou dando. Mira como ven. Daste conta que está aí a súa bola, pero no momento que te metes na auga xa che detecta. Isto non sei que mierdas ven sendo, pero creo que o activei, non? Que parece como que baixou cando pisei. Non estou seguro. Vale, este é un portal. Vale, aquí é onde estaba aí un pouco, non? Ai, que caio, que caio. Merda. Se vou por aquí, vuelvo a donde iba.
Vale, sí que se activa. Vale, aquí activé otro portal. Este de aquí. Vale, aí veñen dos explosivos. Mira por riba, o cando explota un non rebenta o outro. Cousa que tería un pouco de sentido, non? Que un reventara o outro. Creo que había aquí un. Dame mal rollo esta zona. E casi as zonas todo o tempo tan oscuras e tan... como tan tenebrosas. Dame un mal rollaco que non vos imaginades, tío. Vale. Bueno, acabame de colar por aquí. Vale, unha pantalla de carga. Como sempre, indicando que vas ben. En teoría, neste caso teño en claro que sí. Vale, sigo no capítulo 100, porque estou dudando de que cando cambiaré de capítulo. Que mal rollo aí, ¿no? Terá algo esa auga. Por si acaso, mellor non meterse nela, ¿no? Vale. Bueno. Dixen non meterse nela, casi caio de cheo. Supoño que me tiña que tirar pa diante, pero quería mirar se podía subir por esa rama. É que non vou po mismo sitio se me tiro por aí. Igual non. É que como chega un punto que as zonas se parecen, os paisajes son tan similares que non sabes se estás volvendo polos teus pasos ou non. Pero non, diría que non. Aquí perfectamente podía haber un destos que me dan cague. ¿Qué es todo aquí? ¿Qué es? Un bicho que te intenta fundir. Que é como a lapa pero inversa. Non me gusta. Vou guardar aquí. Dame moi mal rollo esta zona, eh. Mira, aquí sí que hai... Menos mal que al menos podes ver a silueta, sabes? Por lo menos sabes que hai un bicho de esos aí. Creo que hai 3, eh. Sí. Vale, fallei un tiro. Hostia, non morre.
Dadesvos de conta que da ballesta morren 2 tiros, pero de outras armas os collóns, Creo que a mellor maneira é meterme na auga. Hostia, que hai máis. Lo lazo, Había 3 e ao final apareceron 2 máis, E quédome sen ballesta, Aguantou unha explosión de... Vale. Quedou a nada, Despois des 2 disparos da arma esta de enerxía. Un misilaco aguantou un disparo ou 2 de pistola. Vale, quedeime ahora sin munición da ballesta, o cual é algo malo, por certo. Porque po seguinte, po xefe que menciono no título, vou necesitar ter munición de ballesta. Me dá a mí. Hostia, mirad esto. Hostia, que funde o nenúfaro ca explosión. Ah, mira, munición de escopeta. Digo, de ballesta. 100%. Vale. Buenísimo, Mira, ainda collín máis munición. Ah, mira, ainda incluso hai máis aquí. Habrá máis bichos desos. É que cando che dan tanta munición de ballesta suele ser por algo, O que pasa é que igual xa os atraín todos antes alá. Vale. Hostia, que zona máis chunga, Cambiou o ambiente por completo ahora, Hostia, ¿Eso qué son? ¿Suministros que me acaban de enviar? En teoría son suministros. Mira, deronme aí bastante munición e ainda sobra, Hai aquí misiles. Aquí non sei se é a zona na que estuven antes ou é unha zona nova. Mira, outra vez estas mierdas que creo que che agarran e che tiran para baixo, Ahora para onde teño que ir? Para debaixo da agua? Ai, que isto funde. Isto a estar encima afunde. Isto non sei se se poden matar. Sí, son lapas, pero acuáticas. Como vedes, son como misma criatura, pero a inversa.
Hostia, que rápido morreron, ¿no? ¡Me cago en Buda! Au. Non podo volver para arriba, ¿no? No. Porque si no recuperaba munición. Hostia, canta lapa, tú. E non podo lanzar unha bombita. A ver se pode facer isto. No, por aquí non podo usar. É que hai armas que non podes usar debaixo da agua, é unha putada. Unha granada. Buah. Pasa que a granada... Me dá que non é moi efectiva, Bueno, matar matei algunha, pero... Pensé que mataría... Sería máis letal, 15... Ah, mira. Mata 5 enemigos cunha granada. Saltoume aí o logro ahora. E se fago esto... O bazooka sí que é eficaz, Bueno. Creía que era eficaz. Bueno. Ahora que teño un camiño despexado. Hostia puta. No, o chiste como fixeches ti, que lle falas. Hostia, que me agarrou. Me cago en Buda. Bueno, non sei se morreu. Hostia, que aquí hai outra. Está infestado esto, tío. Bueno, aquí hay un rollo que explota. A ver, cando faz calquera destas cousas, creas contido e usas Twitch ou redes sociais para streamear ou para, o sea, para crear contido. É cando ves estas cousas, cando usas as redes sociais tamén, pero sobre todo, hostia, isto é que para recargar todo, Cando usas certas cousas xa te atopas con estes energúmenos, sea en forma de bots ou de outra forma. E o problema que vin fai uns meses foi uns que eran como feitos con inteligencia artificial e que incluso che leían todo o que tiñas ti posto aí. É dicir, eran capaces de interpretar os enlaces de Discord, de Instagram e tal, e incluso usaban eso para enviarche mensaxes por aí tamén. Era moi asqueroso. E non só eso, houve un que incluso me entrou no Discord e creo que mencionara, avisara no Discord, porque incluso chegaran mensaxes privados a personas que me tiñan agregadas no Discord. Bueno, o feito de que aquí me den tanto enerxía de traxe como enerxía como vida, algo me fai pensar
que pode que haxa aquí algo, que se veña algo gordo ahora, eh. Será o boss que levo mencionando. Bueno, pantalla de carga. Esto pode ser un se viene. Vexo aquí moitas cousas que explotan. Alerta de... Ah, mira. Munición da ballesta. Xa volvo a ter a tope. Cousa que non é difícil, porque non é algo que se tarde en encher. Prefiro exportar estas cousas ao lexos e non que me sorprendan despois, eh. Bueno, isto é unha explotada xa. Mólame como morren os bichos eses, que parece que lles dá unha volta. E ainda hai máis, eh? Non vexo este. Infestado, eh? Vame tirar abaixo ao final, eh? Está lá. Claro, é que me reventou isto tamén ao lado. Madre que os pareu. Pero cantos hai? E ali vexo un láser dun... Pero ali non é de onde veño. Va. Vou ir por aquí. Bueno. La verdad que por aquí non sei se é, eh? Por aquí é por onde ven, non? Sí, está aquí. Bueno, recarguei traxe porque antes tiño a tope, por eso non modou. Que non me queda claro por onde teño que ir agora. Vale, por aquí. Que mira que hai canollos por esta zona, eh. A ver, ten sentido porque é a zona onde vive, ¿no?
Menudo sitio más intrincado, macho. No me fío nada. Vale, aquí hay munición. Power level is 100%. Vale. Mira, aquí no me sobró esta. Mira, teño a escopeta ahora ao máximo. Sen duda é unha das armas que máis utilizo, creo eu, a escopeta. E bueno, tamén a MP5, pero a escopeta en xeral a usei máis. Vale, isto non sei se é que o que me ten que dar xa o teño. Vale, aí é un rollo de saúde. E tamén de traxe, Vale. Creo que hai un portal aí. Isto creo que é un portal. Ou non sei que carallo será eso. Oh my god. A ver, vámonos a atravesar. Ah, é unha ventana. Se é unha ventana, unha barreira. Que parece que son cristales. Vale, é algo como que teño que desactivar para poder avanzar por aí. Xa non me fío, tío. É que mira onde se meten, tío. Póñenos en calquer lado, Vale, por aquí non hai saída. No. Oh, merda. Oh, merda. É que a ver, evidentemente desta parte non me lembro, pero podo asegurar nun porcentaxe alto que isto no original non era así. Usarás eso para conectar en algún lado? A lo mellor sí, Igual os debía levar, pero non sei. Vale, vou nos traer hasta aquí, porque igual me fan falta, Cando son un elemento que se pode agarrar, non descartedes que me faga falta. Hostia, pero isto é tecnoloxía alienígena, entendo, non? Sí, eu creo que isto... Non se enchufa en ningún lado isto. O clásico tía porrea o que sea. Eu creo que aquí hai algo que se debe de facer, Que opinades? Ah, vale, era darlle ao verde. Hostia, ¿eso qué es? ¿Un portal? No sé qué acabo de hacer.
Alguén sabe o que acabo de facer? Creo que acabo de desatar o caos aí. Vale, abrí unha porta aquí, que é o que nos interesa. Mira, aquí ahora sí que hai... Bueno, son doble enchufes destos. Este sí que no se pode volver a quitar. Hostia, pensei que me comía unha hostia de sabe Dios canto daño. Vale, aquí vou guardar. Vale. Sabía que iba a morrer, entonces... O sea, que iba a morrer no, pero que podía morrer sí. Por eso guardei. Por aí non me tiña que tirar. Básicamente teño que ir cara aquí. Pero son así de listo. Isto que é un ascensor? Hostia, como sube. Hostia, cuidado, Vale, ¿ahora qué? Esto de que teña varias combinacións, vale. Non sei o que hai que facer. Ah, mira. Aquí según como conectes farás... Ah, mira. Vale. Activei isto de aquí. Mira, levo mira, unha choia destas. Esto terei que activar aquí. E ahora aquí desato o caos outra vez. Activei un haz de enerxía, pero non sei o que fai. Isto antes estaba cerrado, non? Vale. A boa morte en cadea. Ahora que non sei por onde me teño que tirar ahora. Vale. ¡No! É que teña a sensación de darlle o segundo salto, que podo darlle máis tarde, pero no. Se lle das tarde xa non cho fai. Hostia, unha pedra. E agora aquí hai unha barreira. E agora que?
non creo que sea saltar dende aquí, verdade? Ah. Pues non sei o que tengo que facer agora. Vou probar, pero creo que vou bater nestas ramas, non? Vale. Será posible chegar aí saltando? Eu creo que no, Nah, nin de coña. Vos credes que hai que chegar aí saltando? Porque eu vexo un pouco forzado. Pero a mellor sí, A mellor é facer así. No. Vai ser que non. É que non teño claro que hai que facer aquí. Vale, acabo de ver o mensaxe de Faron que puxo que sospeita que esta parte máis larga que a original. A ver, eu penso o mismo, pero eu o que digo é que é diferente. Posiblemente, obviamente, lle metería máis chicha, o sea, máis larga. Pero o que pasa é que o da original teño cousas, lembrome de cousas moi específicas. Sei que hai como máis adiante, creo que tamén unhas instalacións ou algo así en teoría de humanos ou algo que parece como unha máquina industrial ou unha maquinarias así como se fose unha nave industrial con máquinas que... Ese é o que me soa a min, que hai unha zona máis adiante que estás como nun edificio, non? Pero isto en concreto creo que no original nin de coña o había. Eu agora o que non sei é se realmente teño que ir hasta aquí co salto largo. Porque bato aquí. Igual teño que facer... Bueno, agora nin saltei, que ben acabo de quedar. É que me parece un salto demasiado calculado, como para que... Ves, e agora nin me fixo o salto largo. É como un salto moi forzado. Polo tanto, é a desas veces que non me queda claro que teñas que saltar aí. Eu creo que hai que facer outra cousa. Pero o que? Non o sei. O que? Non o sei, a verdad. Porque ahora para arriba tampouco podo ir. O sea que a única posibilidad que teño é facer ese chimpo. É o único que se me ocurre. Me dá que vou estar aquí un bo rato, É que se salto moi pronto, bato aí arriba. E se tardo non me fai o salto. É que ese é o problema que estou vendo. Vale, ahora sí que estuve en cerca. Pero... que parece un salto tan rebuscado. Mire, ou bates cas polas ou bates ca mierda. É que por riba, a ver, podo facer, podo facer isto. Non. Por riba. A ver, non sei se hai outro camiño que ao mellor estou facendo parvo. Ah, mira, son gilipollas. Por aquí podes andar. Vale, son gilipollas, confirmamos. Non é o que che entender a Faron, pero al menos ao dicirme eso abrichesme un pouco a mente. É que xa vos estaba dicindo que ese salto non podía ser.
Ese salto non podía ser, tío. Tiña que ser outra cousa. Vale. Hostia, pedra. Uf. Se chego a estar aí morría, creo, Vale, ahora desactivouse a barreira. Ahora sí que teño que volver aí. Non é a primeira vez que me pasa isto de un camiño que simplemente teño que xirar a cámara ou fixarme e pa velo e non o fago e tardo unha barbaridade. Xa me pasou varias veces tamén de estar dando voltas pola zona e despois ter unha porta que non probei a abrir. En fin. Sí. Por eso a min tamén é irónico que hoxe en día haxa xogos nos que isto pasa tamén, pero en menor medida, e haxa xente que diga é que o xogo non che indica ben ou que te perdes. Por exemplo, o Metroid Dread, hai xente que se queixou, cousa que ese xogo é totalmente de exploración para que ti sepa, teñas que mirar cada curruncho. Son xogos nos que é normal que te perdas. E ainda así hai xente que se chora dicindo que o xogo está mal feito, que non sei canto. Pois anda que se xogan a este. Hostia, dou un tirón aí. Ui. Creo que esta é a típica zona que volvemos a ter elementos que explotan e que se explotan morres. E vou no comprobar. Mira. Efectivamente. É que podía má duda, o sea, quería comprobalo. O sea, esta é a típica zona que non podes reventar ningún destos chismes, porque reventas un solo e adiós. E claro, a tentación é reventar un. Vale, aquí... Esperad un momento. Estos... Ay, bueno, estos están arraigados a machetes. Vale. A ver se podo pasar. Vale, non sei que cojones activei. Ah, vale. Creo que xa sei o que hai que facer. Creo, Creo. Vou probar unha cousa, Non estou seguro que haxa que facer isto. Vale. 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 Que ora ativouse isto aquí. Se supón que tiña que atopar un cristal, non?
para colocar aquí. Ah, mira, ahora reventou todo hasta aquí, incluso. Vale, xa sei o que teño que facer. No. O sea, eso non me debía haber matado. Pero bueno, o que temos falado. O xogo que está así feito para para que morras e a tomar polo cu. É que a pista aquí é que che deixan tamén, que isto non as vin, pero unha pista que che dá o xogo é que che deixa aquí munición de mochilas. Entonces, bueno, máis que pista é porque se non as tes, valas ter que de que coller. O feito de que che dean mochilas. Aí está. Agora que xa reventei as dúas. Aí está o cristal. Claro, o xogo xa che deixa claro que tes que usar as mochilas. Porque tes que reventar a distancia. O chiste é que cando reventei isto non ten sentido que morrera, Non ten sentido que ao reventar isto estando aquí morra. Pero o xogo está programado para que se hai unha explosión é como un interior. Entonces é como que se che pillan estando na mesma zona, morres automáticamente. Porque o xogo está feito para que faga a explosión estando encerrado. Supoño que teño que activar un terceiro haz aí. Polo menos, porque creo que vexo este cristal azul indica que hai que activar outro láser aí. Isto diría que é totalmente exclusivo do... Estos son canollos. Que, como pode ser que poña a mochila e desperten, tío? Que cabróns. Que non hai nada, non? O rollo a veces deste xogo é que podes ir de vida a tope, pero hai situacións nas que simplemente vas morrer dun golpe. E outras veces pois apenas che van quitar vida porque vas moi blindado, pero no, teño claro que esta parte do xogo se estuvera en maior dificultad. A ver, a dificultad ao final creo que radica sobre todo cos inimigos. Obviamente. Warning. Hazard
hazardous chemicals detected. Así caigo. Vale. Se recarga los trajes. Ese enchufe no se puede quitar por lo que veo, ¿no? Vale, aquí é donde está o terceiro haz. Que aquí directamente están os 3 cristais, pero algo teño que facer. Vale, abrín esto. Igual me deben tirar cos enchufes. Bueno, hai nos aquí tamén. Bueno, los teño que conectar outra vez. Pero no porque claramente é como que se cerraron. Vale. Non podo enchufar en calquer lado. É que aquí hai un roto. Parece que non dá, Igual este é máis largo. Co que teño na man. Ten pinta. Non sei se é necesario deixar os dous conectados, pero bueno. Por si acaso. Bueno, aquí non é. É aquí. Sí, este é máis largo. Vale, creo que teño que usar os dous. Teño que usar os dous. Aquí o Gordon Freeman facendo de electricista, A ver qué pasa ahora. Eso permitirame avanzar á seguinte zona ou como será? Ou é que me queda ainda algo máis? Vale, aquí un ascensor. Eso será un portal. Sabrémoslo ahora. No, non é un portal. Non sei por que pensei que era un portal que tiña que atravesar. Pero teño que ir aquí primeiro. Vamos, que eu non podría... Sí, é que parece... É que, a ver, a min pareceme un portal, pero está claro que... Ah, mira, aquí ainda hai un... Esta é a zona de antes. Que creo que aquí había un sitio donde tiña que meter un cristal.
Vale. Ahora. ¿Ves? Hay un cuarto haz. Bueno. O un haz principal. Ahora sí que creo que es un portal, ¿eh? Ahora sí que es un portal. Ahora sí que é un portal. Antes era tamén, pero non estaba completo. E os haces esos azuis matan. Non podes ganar. Vale. Ahora estou noutra... É o escondite de Gonarch. Vale. Ahora sí. Sei que o boss este no xogo original soltaba cho de... No estáis solos. No estáis solos. Nah, gracias Faron por pasarte. Nada, a darlle duro logo. Nah, non pasa nada. Vale, vamos a ver. Tiña ballesta, non? É que contra o supuesto boss que ven agora, porque creo que ven un boss, vaime facer falta a ballesta. Ou creo que é eficaz a ballesta. Tampouco estou seguro ao 100%. Pero vamos, non sei se xa é un enfrentamento cerca. Se ainda tes que avanzar un... Mira, unha zona aberta. Bueno, unha zona tan aberta xa sabedes o que significa. Dame munición. Vale, aquí fan falta misís. Moitos misís tamén. Hostia, enchufes. Que me den tantos misís. Xa sabedes o que significa, non? Que máis que a ballesta vai me facer falta o lanzamisís. Que non sei onde aparece nin o que hai que facer, pero... Salto largo hacia os lados. Vale, hai que activar chismas. Creo que aquí o activei, non? Que mal rollo, tío. Ou hai algún cristal que teño que activar que me quede?
Esto non sei se reventa con... Questo creo che reventa o bicho, Vale. Non sei que teño que facer por non variar. Igual é activar un portal aquí. Creo que teño que activar o portal. Aquí hai outro cable. Vale. Uf, é que me están dando full misís, Vale, quedame ese cristal. Aí o tedes. Bueno. Non fai falta que diga o que parece, verdad? ¡Hostia! ¡Matóme de un golpe! ¿Dónde está? Hostia, que me... Ah, que aquí curo, me. Aquí curo, O que pasa que sin o traxe podo morrer enseguida. Vou morrer, Vou morrer. Pues non sei como vou facer para matar ao bicho este, Bueno, aquí poñen checkpoints continuamente. ¡Hostia! Uf. Nada, teño que usar o lance misís. Nah, o que máis daño lle fai é o misí.
Vale, ahora marcha. E teño que ir detrás dele. Espera. Non había misís por aquí. Bueno. Wow. Non sei se era o enfrentamento así no anterior, Eu sei que o lanzamisís era clave. Escondite de Gonarch. Me sale esta hora. Vamos, é que como que o dañei, pero ainda hai que rematar máis adiante. Uf. Vale, pantalla de carga. Bo sitio para poñer unha pantalla de carga. Power 45%. Vale. Joder, cos cangrexos, que susto me deron, tío. É que son os bichos máis inofensivos, pero os que máis sustos che dan con diferencia. Ah, para. Isto igual queima... No. Pensei que sí. Joder, cos cangrexos. A ver. E que buscades, Non sei que teño que facer aquí. Ah, mira, munición. Bueno. Bueno, non teño nin idea do que teño que facer aquí. Ah, para. Aquí hai como un gas. Igual teño que facer isto. Usar o lume para activar algunha movida. Cangrexo emerxente. Estou quedando sin munición da pistola. Isto que é munición do revólver. Ou é unha caixa sen máis? Non sei.
No me queda claro. O que teño que facer aquí. Unha pala. Non teño que facer isto. Non sei que teño que facer. A única interacción que tiña aquí era a do lume. Entón... Ah, mira, aquí hai gas. Vale. Vale, deixademe recargar, máis que nada para recuperar as mochilitas que acabo de gastar. Igual que as bengalas tamén podía activar o lume. Podémoslo saber agora. Aí te. Efectivamente. As bengalas tamén activas o lume. Voume topar co vos aquí. Aí o tedes. En serio non me deixa? Pues teño que ir por unha bengala, en serio. Non sei se darei chegado ali. Ao final dañame ca puta. Que hai gas, pero non se me activa a movida, tío. Está bugueado, Ver. A bengala non funcionaba, Mira, un lanzamisiles. Pero xa teña munición a tope, non? Hai medo. Sei cantas veces lle teño que dar,
De ahí no lle puedo dar, desde aquí no puedo saltar. Sí, sí. Pero ahora no tenía munición. Que ahora no yo puedo dar. No tengo misis. Hostia, de ella. No, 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 no callas. Uf. La madre que te parió. Que ahora estoy jodido de munición, Oh, qué bueno. Ya. Ya. Munición de pistola. No me faltan misiles. Hostia puta, qué puntería tengo. Que non sei se a ballesta lle fago moito daño. En teoría daño fago yo ahora, que lle faga moito. Ten pinta de que non lle fago daño. Bueno, con esto sí ya fixen. Con esto sí lle fixen dano.
Vale, podía avanzar por aquí. Qué mal rollo, tío. Hazardous chemical detected. Power level is 100%. Alerta de cangrejo. Ahora, ¿dónde estás? A ver. Ah. Madre que te parió. Mira, aquí hay que estar con 1000 hoyos. Vale. Munición de esta, vale. Vale, ahí no le afecta. Esto dame vida, ¿no? Sí. ¡Hostia! ¿De dónde salieron? Mas atacan cuerpo a cuerpo, Hostia puta. Hay máis aquí, creo. No, eran cachos. Tío, que está infestado deles, eu pensei que só había un ou dous, Mira, aquí hay energía. Ay, qué bueno. Hostia, acá hay outro aquí. Hay que tener cuidado que hay esas mierdas que te ensartan. Hostia. Vale, eso quiere decir que vou por bo camiño, pero... Estos bichos pequeños vamos a acabar matando.
Dios. É que isto así non era no original, Era un perseguíalo, ibas... Pero non era tanto así como está sendo aquí, ¡Dios! Lo lazo, chaval. Aquí creo que teño que escapar dele, entendo. E onde aparecín agora? No, non tiña que saltar aquí. Hostia, pois pensei que sí. Corre, Freeman, me cago en tu madre. Mal que os pareu, putos canollos de merda. Joder. Agríame os ollos porque debo de estar moito sin parpadear. ¡No! Oh my god. Oh my god. Pensé que non podía chegar aí. E vaya si chega. Wow. Vale, a explosión xa me quitou vida. Vou recargar, Te cago en Buda, chaval. Hostia, que fui máis para atrás do que pensaba. Onde se supón que tiña que ir... Vale. Sale moi pronto ora a voz, Antes dábame tempo a estoupar eso. Joder, qué movida, tío. No, esto es diferente o original, totalmente diferente. Ué, ora? Non sei o que hai que fazer ora. Matalo.
Ahora escapou. Escapou el de min. Curioso. É que pensei que había que detonar algo máis, pero como non daba localizado o detonador, pois creo que o ideal é directamente bombardear cosas. Vale, polo que vexo aquí... Bueno, no, pero non... Vale, por aquí sí que podo subir. Vale, aquí sí que está o detonador. Este tío que eu choio encima non ten nada encima. Non ten munición nin nada. Que lamentable. Vale, aquí recargo o traxe. Ou non, non. Pensei que sí. Pois viñame ben recargar o traxe. Vale, aquí teño vida. Pero que necesito recargar o traxe. Empezo a estar escaso de munición. Creo que é tóxica a auga. É tóxica a auga. Como que me curo despois, pero... Que ahora estou jodido de munición, Recupera a vida que perdo ca... Buah, vou morrer porque quedouse matascao, tío. Non se me movía o personaje, tío. Isto é igual co original. No original creo que non pasaba tanto, de feito. Non sei se me recardou onde debería. No original creo que non pasaba tanto, Pero aquí pasa demasiado de que te atascas, Isto faiche daño, sí. O sea, todo o que hai nesta zona é potencialmente letal. Pois non sei logo onde teño que ir. Vale, aquí hai como... Teñome que tirar por aquí. Vale. Sí que me sona no original que hai unha zona na que te tiras por un así como un burato como este e acabas tendo que perseguir ao boss
Madre que lo parió. Hostia, taponou o camiño, por haberlle dañado. Bueno, confirmamos que a ballesta falle dano, pero creo que a ballesta non é tan eficaz contra el como pensaba eu, Ui, musiquita. No, este é un enfrentamento contra Gonarch. No original tamén era largo, pero tanto no, obviamente. Ou bueno, largo no, pero non era un sitio que lle disparabas. Eu sei que no original tamén o perseguías ou algo así. Pero xen é largo, O sea, aínda está este, despois ainda hai a zona que eu mencionei antes. Ahora que respecto ao original, sí, creo que é bastante máis largo. Mira, aquí hai unha mochila. Isto faime pensar. Bueno, hai máis de unha, de feito. É que eu tamén pensaba ao principio do xogo que a parte de Shen non era tan larga. Pero sí que o é, no original. Non é chegar e xa vas ao boss. Ainda ten como un par de capítulos. Hostia, onde se me puxo o boss? Merda, así non fago nada. Aquí da por riba soltan estes bichos pequenos. Boas, Throwmaster. Joder. Que son peor que os cangrexos eses bichos. Vale, cangrexo emergente. A ver, me cago en Buda, tío. Unha plaga. Misiles. Por fin teño misiles. Pero cantos cangrexos había aquí? ¡Hostia! Tío, vaya puto laberinto, chaval. No, aquí no hay nada. Vaya puto laberinto. Mira, ahora déixame os putos ovos estos. Unha cousa que máis si o é que están os cangrexos normales e despois os que che dá o que che bota o boss este. Ah, mira, saúde, munición. Certas armas estou moi jodido, Non teño nada de munición ahora en certas armas. Aí o vai. O collonazos. O boss dos collonazos. Que Throwmaster creo que ainda non o veo. Ui, que casi caio.
Vale, aquí hay gas. Au. Uy, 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 uy. ¡Corre, puto! Vou caer abaixo. Vai-me matar! Joder. Estos cangrejos de mierda. Oh my god. O sea, que se activara eso, ardían os cangrexos. A ver, morre. Este non morre polo lume, carallo. E que agotea a munición do lanzamisís, que é o que máis lle daña. Hostia, non estou facendo nada, creo, En serio non lle podo facer daño ahora. Non lle fago daño. Non lle fago daño. Non lle estou facendo daño. O sea, esta parte é para ignoralo, basicamente. O boss é este, e como ves parece que ten unha bolsa escrotal colgando. Cando ves correr é máis gracioso. De feito, este xa me lembro no original que había eu con un par de amigos. Partíamos moito a caixa con este boss. Vale, parece que o queimei ou algo. Vale, munición da escopeta. Ui. Aquí non hai nada, non? Polo debaixo da agua. Eu creo que no original o que eu me lembro vagamente era como que tiñas creo que tiñas un encontronazo con el moi breve e despois íbalo perseguindo ou iba correndo por unha zona que tiñas que ir detrás ou a veces non sei se incluso escapar del como aquí, pero como algo moito máis breve, moito máis corto, en plan que tiñas que encontrarte con el, despois dispararte e tal, e acabábalo matando. Pero é que aquí enfrenteime a él, despois tuve que escapar. Bueno, él escapou. Hostia puta, hostia puta. O puto lume, chaval. Eliminación de cangrejo, que bueno. Ese non ardía, Os outros arderon todos, mira, mira, chorrasco, Este debeu zafar do lume, non sei como, pero bueno. Bueno, a vida xa a teño a tope.
ver se me acaba o oxígeno. A ver, Gordon, por favor, non te matas, que só. Que odio que se matasque o personaxe, tío. Vale. Es un idiota, tío. Hostia, que suba marea ahora. Esta zona non era tan larga, pero ahora su puta madre, tío. Ala, es marea. E agora vou afogar, non me digas máis. Estes bichos canto se poden estirar, ó? Parece que se estiran. Bueno, igual que as lapas originales, non? Pero terán un límite, digo eu. Vale, non sei a onde teño que ir agora. Uf. A tomar polo bu. Este ainda tuvo vida suficiente para saltarme, me cago un día. Pues menos mal que tiña o Pepo ese, porque se non viñanme todos en masa aí, Un caeu fora. Son os que menos dano fan, pero con diferencia son os que máis polo cu dan, Vale, todo isto. Ah, vale, aquí é a zona na que antes estaba debaixo da auga. Pois a verdade é que neste xogo hai distintos tipos de armas, pero lanzallamas en concreto non hai. Sí que se bota en falta, Creo que no Half-Life 2 non sei se hai lanzallamas como tal, pero creo que hai veces que podes usar elementos para queimalos, como aquí, non? Pero agora estou dudando. Eu creo que lanzallamas como tal non hai. Aquí parece que non teño nada para facer, non? O sea, que poida escalar ou... Non parece que haxa nada aquí, non? En serio, chego aquí e non hai nada. Ah, mira, Para. Vale, ahora subirá máis a marea, non me digas máis. Ou aquí é outro lugar diferente ao que dixen antes. Igual é diferente, Ou igual hai un camiño novo.
me queda claro. Estoy yendo por un sitio diferente. Bueno, esto no me suena. Puede ser diferente esto. Creo que por aquí non estive. No, aquí non estive. Alerta de cangrexo. Non podo subir, en serio. Vale, aquí hai un rollo de gas. Vale, ali arriba. A ver qué pasa ao arder todo eso. Oh my god. ¡Ah! Joder, qué susto, tú. Pensé que os matara a todos. Joder. O careto que tuve que poñer. Deme conta que cando me asustei cando foi do peixe aquel... Bueno, peixe. O bicho este que ten un nombre como de saurio. Hostia, como suba a marea, ¿no? Puxen unha cara cando me asustou. Hostia, falando do rei de Roma. Onde está? Falando do rei de Roma. Menos mal que tiña munición da ballesta, eh. Menos mal que tiña munición da ballesta. E sendo a zona acuática que é, non me extrañaría que me aparecesen máis. Porque que me aparecese ahora o primeiro xa foi raro tamén. A ver, sí que está guapo esta parte na que tes que ir subindo a marea do nivel, o sea, o nivel da auga para ir avanzando, eh. A verdade é que é original esta zona. Vale, aquí podo recargar o traxe. Misís. Eso é porque me vou a topar co boss outra vez, seguramente. Supoño. Aí o tedes. E marchou, eh. Ah, que está aquí, non? Pensei que marchara. Vai me matar, eh. Morreu, no. Depleted. No me va a atacar ahora. Pero... Joder, canta vida ten. Buah, vai me matar. Está claro. É que non sei canta vida ten, se me teño que enfrentar a él. É que non, o xogo non cho deixa claro, tío. Isto é algo que sí que teño dudas ahora. Se teño que aquí abertamente enfrentarme a él ou non.
Porque o xogo non xo deixa claro. Bueno. Ah. Nada, teño que cargar partida, Cago na puta. É que isto é o que eu non teño claro agora, tío. Porque o xogo hai momentos nos que o boss non lle quitas vida. Hai claramente casos nos que ao boss non lle quitas vida. Entonces, unha de dúas. Ou teño que escapar... Teño que escapar por aquí. Cago no lume da virgen. Ahora sí, que me teño que enfrentar a él. Supoño que ca música esta zona aberta queda clara. Estou atrapado. Non me podía mover. Pensé que me tiña agarrado unha lapa, pero non me podía mover. Por que non me podía mover? Alguén veu algo que non vin eu. Ou foi polos bichos que soltou? Non sei se os bichos se poden inmobilizar. Joder, joder, joder. What the fuck? Wow. Creo que está a punto de morrer, pero... non me queda moi claro, Ora está soltando... Morreu. Acaba de inmolarse. Acaba de inmolarse. Mira, aquí hai máis misís. Lol. Acaba de inmolarse. Eu creo que no original vía o cadáver do bicho. Creo, É que... Inmolarse mal. É que o problema... Dadesvos conta de que o problema antes... Era de que non tiña claro se tiña que enfrentarme ali. A ver... Despois, ao mirar a zona, sí que se vía que tiña unha zona para escapar. Realmente o boss telo que evitar, pero como ao principio te enfrentas a él e él recibe daño, joder, tiña que haber maneiras de que o xogo che indicara de que non tes que enfrentarte a él aí. Porque eu creo que cando non toca enfrentarse a él, non o matas, non recibe daño ou non o vas poder matar. Que é o rollo. É unha zona un pouco confusa, pero bueno, ao final conseguimos salir do apuro este. Agora un túnel largo e oscuro. Aquí habrá unha pantalla de carga, estaba clarísimo.
Estaba clarísimo que iba a haber unha pantalla de carga. Oh, que fixestes, di o boss aí. Bueno, matei a mellor non sei, un amigo del, un fillo. Ves, aí está intruso. Vale. Aí está a mellor a estrutura que vos falaba eu antes. E mira, estes son os bichos como os que se apareceron na nosa dimensión e os tuven que eliminar. Estes supuestamente non ven, son cegos, pero teñen unha habilidade sensorial moi desarrollada, en plan os sonidos sí que os escoitan moi ben. E hai que usar as granadas para poder avanzar por las zonas nas que están eles. Pero isto vai quedar para o próximo día. Vou facer aquí o típico guardado manual. Gracias aos que vos pasachedes hoxe por aquí. Boa noite. Chao.